pase niño, oh, la tarde calada de Bastavales camiño, de Bastavales camiño, pase niño. E sentada estou mirando como a lúa vai saindo, como o sol se vai deitando, cal se deita, que se esconde, mentras tanto corre a lúa sen saberse para donde. Rosalía de Castro, que lle gustaba sentarse nunha pedra mirando o sol, mirando a lúa, esas pequenas cousas da vida que tanto lle gustan a esta gran artista, a esta grande nosa poeta, como o noso gran poeta que temos, que eu teño o privilexio de ser amigo, que temos na estrada da vida. Na estrada fica todo, na estrada fica todo, na estrada fica todo, absolutamente todo. O pai, a nai, a terra, o que gañamos, o que perdemos, a estrada, o camiño dos nosos devanceiros. Na estrada fica todo, na estrada fica todo. E este poema de Xosé Luna recórdanos o importante que é darlle valor ás pequeniñas cousas da vida, igual que Rosalía o valoraba, ver pasar a lúa, o sol, igual que o noso poeta da estrada, Xosé Luna, disfruta a sombra do seu limoeiro enxertado ou recitando un poema á beira da súa torre de Guimarães. Van as pequenas cousas da vida que son as importantes. Son as pequenas, grandes cousas, as grandes cousas da vida, as que nos fan sorrir, as que te fan ser feliz, as que fan non ser rica ou millonario, as que fan que sexas ti que a diario te maravillas co cote abrir do día e agradeces que o sol quente tenda la arriba e o sol quenta la arriba no ceo, no ceo, no ceo. Nas cicatrices da xente, de todos aqueles inocentes que sofren, padecen e senten, quenta o sol. Moitas gracias. De Xosé Luna San Martín, grazas a Somega, grazas a Estrada. Muy buenos días y bienvenidos a este encuentro de verano 2024 de la Asociación de Médicos Gallegos. Hemos arrancado con la actuación brillante, como siempre, de Manuel de Felisa y este vínculo que ha establecido desde Rosalía hasta Xosé Luna, estas pequeñas cousas da vida, como decía, las que nos hacen sonreír, las que te hacen ser feliz. Y como él mismo puntualiza a lo largo de la canción, las pequeñas, grandes cousas. Al final de este evento volveremos a escucharle. Muchas gracias. La Asociación de Médicos Gallegos les da la bienvenida a este acto tan especial y que tantas ganas teníamos ya de celebrar aquí en la Estrada, por muchos motivos. Por la feliz coincidencia a lo largo de los años con estradenses ilustres que han enriquecido la experiencia de Asomega,
También por el papel protagonista que los profesionales de atención primaria han desarrollado en los últimos años, haciendo de Astrada una referencia en su ámbito dentro y fuera de Galicia. Y para rematar, un factor decisivo, la incorporación a la Junta Directiva de Asomega de una estradense militante y entusiasta, sin cuyo empuje hoy no estaríamos aquí. Rosaura Leis, a la que agradecemos de forma muy especial su implicación en todo esto. Con su ayuda y la impagable aportación de Jesús Palmou, también presente en la mesa, hemos organizado este encuentro que de forma sencilla quiere rendir homenaje a los médicos de Astrada, a los de ayer y a los de hoy. Hacer una aproximación a esta tierra a través de la música y la poesía y conocer su importancia como enclave jacobeo. Como punto de partida, la bienvenida oficial, digamos, se la da la propia Rosaura Leis, que es presidenta de la Fundación Española de la Nutrición y patrona de la Fundación Dieta Atlántica. Además, la doctora Leis coordina la unidad de gastroenterología y nutrición pediátrica del Hospital Clínico Universitario de Santiago y es catedrática de pediatría en la Universidad Compostelana. ¿Quieres aquí o...? Sí, lo ponemos. ¿Vienes aquí? Adelante. ¿Dónde tú? Bueno, bienvenidos a todos a nuestra estrada, como decían cantando, ¿no? Bienvenidos a todos, a estradenses que estáis de vuelta en casa hoy y amigos de la estrada. Yo quiero agradecer especialmente a Asomega el haber escogido nuestro pueblo para esta reunión, sobre todo en este 30 aniversario, que parece que fue ayer, profesor Ruza. Parece que fue ayer cuando unos médicos gallegos en Madrid dijeron vamos a hacer la Asociación de Médicos Gallegos en Madrid. Y yo, aunque soy joven, también estaba al lado de mi maestro, el profesor Tojo, muy amigo del profesor Aniceto Charro, y me dice Tito Charro que van a hacer una sociedad que tenemos que darle para adelante. Pues hoy está aquí la asociación con una medalla Castelao en el pueblo que es el pueblo de la esposa de Castelao, de Virginia Pereira, que descansa en nuestro cementerio parroquial, ¿no? Bueno, la Estrada tenía muy cerca a la Universidad de Santiago, tenía muy cerca el alma mater. Y eso yo creo que influyó a los estradenses, y los estradenses influyeron en la universidad. Igual que a Fontelimpa, tuvimos estradenses ilustres en la sanidad gallega, pero también a Fontelimpa influyó en la Estrada y la Estrada influyó en la Fontelimpa. Hoy hacemos un homenaje al doctor Raimóndez Portela como médico, el médico de los pobres, pero el médico de todos nosotros, médico, alcalde, amigo, estradense de pro. Y también va a estar con nosotros Juan Sánchez. El doctor Sánchez es el director de nuestro centro de salud, que tuvo ya varios premios como el mejor centro de salud de España, y pertenece al área sanitaria de Santiago Barbanza, siendo la doctora Lorena Núñez gerente de nuestra área sanitaria, pues acompañó al doctor Sánchez y todos los estradenses nos sentíamos muy honrados. Quiero agradecer también al Centro Autonómico de Emergencias, pero a la Academia Gallega de Seguridad Pública el habernos acogido aquí. Y, por supuesto, no puedo dejar de dar las gracias a nuestro alcalde al que le auguro éxito seguro, porque es un estradense de pro, porque es un estradense que nos acompaña a todos, a Valentín García, secretario general de Política Lingüística, pero que también siempre está ahí. La mayoría de las cosas que tenemos hoy aquí van a ser gracias a su generosidad, a nuestro consejero de Cultura, José López, y por supuesto a Jesús Palmou. A Jesús Palmou, alguien decía, tendrían que hacerle un monumento fuera de esta academia. Y es así. Tenemos, la Estrada le debe muchas cosas, pero yo hoy y a Asomega le debemos todo su entusiasmo y su ayuda a Jesús y a Mari Carmen Cibeira, que siempre está ahí en la sombra apoyando y ayudando. Muchísimas gracias a todos y espero que disfrutéis de este día en la Estrada, en donde se trata de estar juntos, de tener una comida con fraternidad y de conocer el Versalles gallego, que es el Pazo de Oca, para quienes no lo conozcan. Muchísimas gracias por estar aquí. Muchas gracias, doctora. Toma la palabra ahora el presidente de Asomega, Julián Cochea. Hola, hola. Sí.
Bueno, señor presidente del Parlamento Gallego, querido amigo don Miguel Santalices, alcalde da Estrada, don Gonzalo Louzao, directora general de Planificación y Reforma Sanitaria, doña Sofía López Linares, secretario da Lingua, Valentín García Gómez, presidente de la Academia Xacobea, don Xesús Palmou, querida Rosaura, miembro de la Junta Directiva de Asomega, autoridades, socios, amigos, hay algún tribes que otro, una tribesa ilustre, dos tribesas ilustres, catedráticas en primera fila. Bien, lo primero, gracias a todos por acompañarnos, ¿no? Venir a Estrada. Gracias, alcalde, por acogernos. Era un compromiso que teníamos pendiente desde Asomega, desde hace tiempo, por todo lo que este enclave significa en la medicina gallega. No en vano se trata de una referencia del médico rural, ejemplificado en el doctor Reimóndez Portela, y también lo es hoy día para la atención primaria gallega y española en general por la pujanza y buen hacer de su centro de salud y sus profesionales. A lo largo de esta jornada tendremos la posibilidad de conocer a fondo ambos aspectos gracias a la presencia en esta mesa de Juan Andrés Fernández Castro, director del Museo da Estrada, que lleva el nombre del recordado médico Naldea, y de Juan Sánchez Castro, responsable del Centro de Salud. Y aunque la figura de Manuel Reimóndez va a ser ampliamente tratada esta mañana, me van a permitir que haga una reflexión sobre él desde el máximo respeto y cariño que infunde un personaje tan singular. Este año, la Asociación de Médicos Gallegos cumple 30 años, un número que habla de madurez, de continuidad, de un fondo en su filosofía que indica que hay base para seguir construyendo el futuro. ¿Cuántas iniciativas similares se apagan tras el fogonazo inicial? ¿Cuántas propuestas aparentemente sólidas se diluyen ante las primeras dificultades? ¿Cuántos proyectos no sobreviven a sus promotores? Este bagaje revela que hay valores e intenciones en el corazón de Asomega que han forjado buenos cimientos. Hablamos siempre de compromiso, compromiso con la ciencia, con la medicina y con Galicia. Hablamos de fomentar un ejercicio de la medicina desde el máximo rigor científico y la mayor exigencia humana. Hablamos, en definitiva, de ciencia, arte, valores y sentimiento. Esta búsqueda de la excelencia en lo científico y en lo humano ha sido reconocido este año con la Medalla Castelao de la Xunta de Galicia, un honor para todos nosotros que aceptamos, pero también con mucha responsabilidad. Asomega, que hoy no tiene fronteras, aspira a aglutinar a todos los profesionales de la salud gallegos que ejercen en cualquier parte del globo. Por eso, un reconocimiento tan importante que viene de Galicia y que valora precisamente la difusión y mantenimiento de los lazos gallegos por el mundo, llena de orgullo a Asomega. Pero los reconocimientos, las celebraciones de aniversarios con números rotundos o las declaraciones de intenciones no pueden hacernos olvidar la esencia de lo que nos mueve, nos motiva y justifica nuestra acción como médicos. Y aquí el ejemplo de Manuel Reimóndez se revela inspirador. En su recordado libro Un médico en aldea, una deliciosa sucesión de historias vividas por él en primera persona, refleja pensamientos que ningún médico debe dejar de tener presentes, como estos. Nós sempre dicimos que non hai enfermedades e si enfermos. É unha gran verdade. Da mesma maneira que non existen dúas persoas física ou psíquica iguais de todo. O médico da aldea ten, no ámbito en que se desenvolve, a posibilidade de aprender, de achegarse aos máis fondos sentimentos anímicos da xente. Xente a menudo pouco instruídas, pero cuña grande sabedoría natural onde se xuntan coñecementos ancestrais refrendados polo paso dos séculos. Onde está o médico comprensivo, conselleiro, confesor,
que cada viña ao caso curaba coa palmiña, nombreiro, tratamento que non ten incompatibilidade con outras medicinas. Son frases de Manuel Reimóndez. Reimóndez expresó de forma meridianamente clara, en sus libros y con su ejemplo, que la medicina rural, nos acompaña el presidente de la Sociedad Española de Médicos Generales y de Familia, que ejerce en el rural y que también es un ejemplo, la medicina rural que se ha ejercido y se ejerce en cualquier rincón de Galicia es lo más parecido a la excelencia en la práctica médica. Si la medicina en cualquiera de sus manifestaciones es una actividad que se hace por y para personas, la rural lleva este principio a su máxima expresión. Ese punto del camino en el que ciencia y rigor se encuentran con humanidad y empatía se marca de forma aún más visible en los médicos de pueblo. Y en ese espíritu es donde Asomega quiere situarse en este momento. Voy acabando ya, sobre todo porque estamos deseando escuchar las aportaciones de los expertos estradenses que intervienen a continuación, a los que agradezco su presencia en este acto. Como le agradezco su sensibilidad y su buen hacer a otra persona que hoy nos acompaña y que no es da Estrada, sino de la vecina Cuntis, Manuele de Felisa. Su participación hoy aquí está más que indicada, ya que junto a mi amigo, el querido poeta Xosé Luna, firmó el disco libro Estrada da Vida, donde música y poesía se unen para hacer un traje de gala a este enclave. Gracias también a los organizadores de este encuentro, Jesús Palmou y Rosaura Leis, sin cuya implicación esto habría sido imposible. También quiero expresar mi más sincero agradecimiento al presidente del Parlamento de Galicia por su presencia hoy aquí. Este año nos hemos visto ya en varias ocasiones con motivo de la entrega del Novo a Santos, a Luz Couce, en abril, y más recientemente en el acto de la Medalla Castelao. Gracias por estar con Asomega siempre ahí, en todos los momentos, siempre estás ahí. Y gracias también a nuestro consejero de Sanidad, Antonio Gómez Camaño, que llegará un poquito más tarde, pero que nos acompañará a todos durante la comida. Mencioné antes a Xosé Luna. Su presencia hoy aquí me hace replantearme uno de mis clásicos en cualquier evento de Asomega, las referencias poéticas. Él se va a encargar, como siempre, con brillantez de este capítulo en su intervención, pero voy a tener el atrevimiento de recordar a otro poeta estradense de Moreira, que lamentablemente falleció muy joven. De la corta obra de Xoseme Mosquera, destaca un poema que dio título a un recopilatorio de sus versos publicado en 1999. Es muy breve. Dame a tua man, irmán, enxuga o pranto e aperta forte, que aquí non colle a morte dos descoidados. Muchas gracias a todos por acompañarnos. Muchas gracias, presidente. Comenzamos con la parte central de este acto y lo hacemos con una charla muy especial, como ya se ha anunciado, a cargo del escritor e investigador Juan Andrés Fernández Castro, director del Museo de A Estrada. Nos va a hablar sobre el doctor Manuel Reimóndez, que además de dar nombre al museo, fue toda una referencia en la historia del siglo XX de A Estrada. Adelante, cuando quiera. Rogo ao encargado que poña a primeira diapositiva. Desde aquí non controlo a pantalla. Cada vez que necesite cambiar, levanto a man. Vale. Perfecto, moitas gracias. Señor presidente de Asomega, membros da Xunta Directiva, dignísimas autoridades, señoras, señores, queridos amigos. Teño para min que o motivo da miña elección como ponente desta breve laudatio de Manuel Reimóndez Portela se debe ao coñecemento que os amigos Rosaura Leis e Xesús Palmou teñen da longa relación que mantiven nos ámbitos persoal e cultural con Manuel Reimóndez Portela, médico de San Miguel de Castro. Portela, como por todos os seus pacientes, era coñecido.
Agradezo a distinción ao tempo que saúdo moi cordialmente a todo o colectivo desta corporación médica que nos acolle. Efectivamente, tiven a honra de coñecer e tratar durante moitos anos a Manolo Reimóndez, e del intentarei ofrecer no tempo que me foi adxudicado unha lembranza necesariamente limitada e parcial, ben é certo, pois resulta imposible calibrar nunha soa ollada a complexa pluralidade dun ser humano como el. Feita esta salvedade e consciente das miñas limitacións, adopto como lema e divisa desta intervención a frase do Evanxeo de San Xoán: "Quod vivimus et audivimus testamur". Darei testemunho fidedigno do que vin e oín. Sobre Manuel Reimóndez Portela hai xa moito dito e ben dito. Aí está o libro Homenaxe, editado no 1996, por favor, pode cambiar a diapositiva, no que colaboraron, entre outros distinguidos persoeiros, un presidente do Goberno de España, do Mariano Rajoy Brey, e un premio Nobel de Literatura, don Camilo José Cela. Tamén a biografía de Olimpio Arca e as ponencias sobre a vida e obra do noso médico presentadas no 2012 no decurso das xornadas Manuel Reimóndez Portela, con motivo do 20º aniversario da publicación do seu libro Un médico na aldea, nas que participaron Gerardo Fernández Albor, Marcelino Agís, Ofelia Rey Castelao, Carlos Baliñas e José Carro, entre outros moitos. A súa proxección cultural no Concello estradense foi extraordinaria. Gustaríame salientar dous dos seus logros máis sobranceiros. A fundación do Museo do Pobo Estradense, que leva o seu nome, e a revista A Estrada Miscelánea Histórica e Cultural, que edita este mesmo ano o seu 27º volume. Lamentablemente, o seu promotor nunca chegou a ver materializados estes proxectos, que a morte prematura lle arrebatou das mans. Aos que quedamos, cóubonos a honra de convertir en gozosa realidade aquela semente que el puxera en terra fértil. Nova diapositiva, por favor. Do Manuel foi home próximo e cordial, como dixo o presidente. Tamén ameno conversador, que dominaba ademais a arte de escoitar, e estaba en posesión de dúas das cualidades que distinguen as persoas intelixentes: o sentido do humor e a curiosidade. Coñecía moi ben os efectos terapéuticos do humor, eficaz ansiolítico que administraba adoito, pois carece de contraindicacións e de efectos secundarios adversos. Levábao sempre no seu maletín a carón do fonendo e o otoscopio e prescribíao nas súas diversas presentacións, chiste, anécdota oportuna ou conto ben traído, porque lograba rebaixar, nova diapositiva, por favor, por exemplo, a tensión do propio acto médico, onde resulta indispensable lograr a confianza e colaboración do paciente. Sendo el presidente da comisión, contoume Reimóndez multitude de anécdotas, algunha delas incluídas no seu libro O Estatuto dos 16, que xurdían durante os debates sobre o futuro Estatuto de Autonomía para Galicia do ano 1979. As sesións eran longas e, en ocasións, por efecto da canseira e das discrepancias ideolóxicas, saltaba a chispa da intransixencia, que en máis dunha ocasión ameazou con paralizar o proceso normativo. Era aquel o momento da diplomacia, da avinza e a concordia que o noso médico, transmutado en político, aplicaba sabiamente propoñendo un descanso, tomando a palabra para matizar algún aspecto conflictivo ou simplemente narrando unha anécdota ou un chiste ao caso. Nunca me fallou este recurso, contábame satisfeito. E engadía que todos os membros da comisión, que, como é sabido, comprendía un amplo arco ideolóxico, desde os comunistas ata os conservadores, pasando por centristas, socialistas e nacionalistas, recoñecían que as intervencións do presidente evitaran, en máis dunha ocasión, que a Comisión dos 16
saltase polos aires. Nova diapositiva, por favor. O exercicio da medicina no medio rural, durante máis de 40 anos, orixinou un amplo repertorio de vivencias persoais, dramáticas en ocasións, a veces tráxicas, moitas simpáticas e alegres. Vela aquí algunha destas últimas. Nova diapositiva, por favor. Foi tradicional durante moito tempo que eu felicitase telefónicamente a Manolo polo seu santo. O caso é que frecuentemente víame na obriga de repetir a chamada por estar a súa liña telefónica ocupada. Perdoa, home, desculpábase máis tarde, pero xa sabes que polo meu santo acórdanse de min todos os afillados. Explicarei que eran afillados de seu todos aqueles aos que axudara a vir ao mundo. Unha boa manchea. Ademais dos meniños aos que rescatara das mans da morte ou curara de algún mal especialmente grave. E, por último, aqueles meniños que el bautizou. Si, oíron ben. Daquela, década dos 40 aos 60, antes de implantarse o servicio da Seguridade Social, as mulleres parían nas súas casas, auxiliadas polas entendidas da parroquia. Tan só en casos difíciles ou extremos se solicitaba a atención dun médico, pero aquela demora a veces resultaba fatal para o fillo, a nai ou para ambos. Seguinte diapositiva, por favor. Agotados os recursos da ciencia e ante o perigo inminente de morte do neonato, don Manuel derramaba auga pola súa cabeciña e pronunciaba as palabras rituais do bautismo. E velaí que, conforme a ortodoxia católica, bautizado quedaba o bebé. Ben é certo que tras a administración do sacramento en artículo mortis, o párroco sometía o bautizante a un rigoroso interrogatorio que sempre superaba satisfactoriamente. Se o meniño sobrevivía, administrábanselle os santos óleos e dábaselle un nome, que case sempre era Manuela ou Manuel. Permítanme agora referirlles o que sucedeu un día con Cordeiriño de branquísimas guedellas. Contra o mediodía presentouse na consulta unha muller xitana acompañada de marido, pai, nai, irmáns e demais parentela. Viña con dolores de parto e próxima a dar a luz, o que efectuou felizmente coa axuda do médico e a súa muller, Victoria. Quedaron en observación nai e meniño o tempo preciso e logo deulles a alta. O caso foi que ninguén se achegou ao doutor para abonar os seus honorarios. Dixo Manuel Reimóndez, é xente humilde. E así quedou a cousa. Mas vela aquí que ao cabo duns días petou na porta o marido da xitana, cun año que entregou ao cordeiro a modo de serodio pagamento e logo foise sen decir palabra. Imagínense vostedes a escena. Don Manuel, o médico, enfundado na súa bata de consulta, co fonendo colgado do pescozo e o animaliño no colo. E imaginen tamén a que armaron seus fillos, Manuel, Mavi e Luís, cando na casa se falou de destinar o cordeiro a un estofado. Seguinte consulta, por favor. Seguinte diapositiva. Manuel Reimóndez foi un home dotado dunha eminente curiosidade intelectual. Poucas cousas había que non merecesen a súa atención, que non estimulasen a súa arela de competencia profesional, de perfeccionamento e constante actualización. Pois sabía moi ben que o coñecemento da vida está aínda moi lonxe de cerrarse e que son infinitos os recantos do camiño onde a enfermidade e a morte nos sorprende. Ao remate das consultas, alá polas 4 ou 5 da tarde ou cando podía, comía, case sempre frío, e despois entregábase ao estudio. Examinaba as historias dos pacientes ou poñíase a fala con algúns colegas para comentar os casos máis enrevesados. Seguinte diapositiva, por favor. Era un finísimo observador, teimudo e paciente nas súas explotacións clínicas. Teño presenciado na súa consulta, de Castro, sesións de auscultación torácica
que sobrepasaban abondo a media hora, na procura, quizás, do indicio revelador ou do síntoma esquivo. Seguinte diapositiva, por favor. Acompañaba a Portela o paciente na súa particular aventura patolóxica, sen esquecer, nunca, que tras as manifestacións clínicas de moitas doenzas ocultábase con frecuencia unha mágoa da alma. E por iso mesmo, o proceso de curación precisaba dunha intervención simultánea na soma e no psique. A saúde, para o noso médico, cifrábase na perfecta armonía entre aqueles dous indisolubles elementos da natureza humana. Seguinte diapositiva, por favor. A curiosidade do médico, como xa se dixo, trascendía o ámbito estricto da súa profesión. Enterado en certa ocasión que se preparaba unha expedición ao fondo da cova do Pico Sacro, púxose en contacto co espeleólogo e, ante a imposibilidade de acompañalo, como era a súa intención, encargoulle moi encarecidamente que fixese fotografías e rescatase algún obxecto interesante depositado no fondo daquela espenuca. Decote andaba na procura de respostas. Cantos cruceiros se conservan no nordeste da provincia de Pontevedra? Cara a que lado inclinan os cristos a cabeza? Que haberá baixo a antigua capela de Castrotión que fundaron os meus devanceiros? De que modo establecer un diagnóstico fiable e precoz do embarazo? Estamos falando dos anos 40 e 50. Como lograr un rápido anticipo da velocidade de sedimentación do sangue? Seguinte diapositiva, por favor. Permítaseme agora efectuar unha breve reflexión sobre a faceta de Reimóndez como escritor, actividade pola que mostraron especial predilección moitos médicos humanistas. Seguinte diapositiva, por favor. De todos os tempos, como Hipócrates de Cos, San Lucas Evangelista, a quen San Pablo chama médico querido, Mateo Alemán, Anton Chekhov, Pío Baroja, Ramón y Cajal, Somerset Maugham, Conan Doyle, Vallejo Nájera, Laín Entralgo, Eduardo Pondal, Castelao, Novoa Santos, García Sabel, Carrotero ou Fuster Siebert, eminente cardiólogo infantil e divulgador da figura de Sir William Osler, pai da moderna medicina. Seguinte diapositiva, por favor. Quixera precisar que, aínda sendo autor dun fateixo de libros, o noso médico nunca mostrou interese pola ficción literaria. Admitindo, pois, a súa carencia de vocación artística, que si se manifestou, por exemplo, no debuxo ou na pintura, de onde procedía o desafío intelectual que o propuxo, que o impulsou a publicar dúcias de artigos e varios libros. Estou convencido de que aquela inclinación á escritura derivaba da súa fundada certeza de que aquel microcosmos rural no que lle tocou vivir, aquela forma súa de facer medicina, encontrábanse sumidos nun proceso de rápida e inevitable desintegración. E por iso era preciso rexistralos a modo de notario e preservar así a súa memoria para coñecemento das vindeiras xeracións. Seguinte diapositiva, por favor. Afirma Marco Tulio Cicerón na súa obra De Senectute sobre a vellez que cada quen debe conformarse co tempo que lle foi concedido. O que eu me atrevería a glosar da seguinte forma. A dimensión humana das persoas, mídese pola afouteza con que saben aceptar o inexorable dictame do destino. Seguinte diapositiva, por favor. Un día de verán do 1994, o noso médico consumiu o tempo que lle fora dado e foise de entre nós. Falar da vida implica necesariamente referirse ao supremo trance da morte. Que ben coñeceu Portela o esquelético espectro que en poucos anos gadañou a súa familia. Confesoume un día, que lembro moi ben, tiña as mans nos bolsos e a mirada perdida no horizonte.
Confesoume, con tristeza, que estaba convencido de padecer un cancro de páncreas, mal que poucos anos antes lle arrincara das mans un íntimo amigo, enfermedade a que temía el especialmente. O amigo fora paciente seu. Os signos clínicos son evidentes, afirmábame categórico. E mencionaba de seguido certas cifras analíticas, perda de peso e unha sede insaciable, devoradora. Con infinita humildade gardou Reimóndez para sí o seu xuízo clínico e xenerosamente entregou o corpo aos médicos que acabaron confirmando pouco despois aquel autodiagnóstico precoz. Ata que as forzas o abandonaron, seguiu... Cambio de diapositiva, por favor. Ata que as forzas o abandonaron, seguiu pasando consulta. Despois recluíuse no seu estudio, da terraza, lendo e mirando mapas, unha das súas paixóns. Nos seus derradeiros días recibiu o cariño da familia e os solícitos coidados de seu irmán e colega Adolfo. Seguinte diapositiva, por favor. Unha tarde, apenas nun suspiro, confesoume que sufría moito, pero non por el. O mal, é dos que quedan, Juan, dicíame, e non do que se vai. Tardei en comprendelo, pero agora entendo moi ben. Última diapositiva e moitas gracias. Muchas gracias. Y del pasado reciente al presente de la medicina estradense. Subirá ahora al atril Juan Sánchez Castro, jefe de Servicio de Atención Primaria en A Estrada, que atesora bajo su dirección ya 6 reconocimientos al mejor centro de salud de España. Repito, 6. Lejos quedan, por tanto, la casualidad, la suerte o una feliz coincidencia. Además, este año ha recibido también el Premio de Excelencia de la Consellería de Sanidade por su Plan Local de Saúde. Y para redondear, el Consejo General de Enfermería de España lo ha distinguido con uno de los premios nacionales de reputación enfermera. Nieto y sobrino de médicos, el doctor Sánchez Castro lleva en A Estrada desde 1995 y desde 2008 como jefe de servicio. No solo los logros en forma de premios, sino sobre todo su conocimiento del día a día de un centro de salud como el suyo y su experiencia hacen que su participación hoy aquí resulte del máximo interés. Así que, doctor, cuando quiera. Gracias a autoridades por venir, gracias Rosaura por la invitación y gracias a todos ustedes por estar aquí. Siguiente. Me ha recordado Juan Andrés con su excelente exposición mi tiempo de mis inicios como médico titular, por esa medicina tan humana, tan cercana, representada por Manuel Reimóndez. Un cuerpo de atención primaria domiciliaria que tenía esas cualidades. Ahora bien, también una medicina individualizada, una medicina reactiva, por lo cual estaba necesitado de transformación. Siguiente. Una transformación que tiene 2 pilares clave en 1978. Uno, la creación de la especialidad de medicina de familia y comunitaria y la conferencia de Alma Ata. 2 eventos que no están relacionados, pero casi coincidieron en el tiempo. En Alma Ata se recomendó a todos los gobiernos que considerasen a la atención primaria como puerta de entrada universal a los centros de salud. Eso provocó estos 2 factores que en los años 80 pues los ambulatorios se fuesen transformando en centros de salud, que se incorporase a los ambulatorios el trabajo en equipo, la medicina preventiva, la docencia, la investigación, antes reservada solo al ámbito hospitalario. Todo ello en un modelo de puerta de entrada que ha aportado todos estos años
un gran orden, un gran rigor, un gran equilibrio al sistema sanitario. Ahora bien, la cuestión es, 40 años después, el contexto sigue siendo el mismo y el modelo de puerta de entrada sigue siendo el más adecuado para los tiempos actuales. Siguiente. Porque, veamos, en el noroeste de España, fundamentalmente en el conjunto, pero sobre todo en el noroeste, ha habido una gran transformación demográfica derivada del incremento de la esperanza de vida con bajas tasas de natalidad. Eso se refleja, por ejemplo, aquí en Estrada, que el índice de envejecimiento es casi de 300. Es decir, que por cada 3 personas de más de 65 años hay un menor de 16. Siguiente. Algo que se ve gráficamente muy bien en la regresión de la pirámide, que está constreñida en la base, derivada de la caída de nacimientos desde 1980. Sin embargo, la gran longitud de cohortes de más de 65 años, derivada de los avances sociosanitarios, hace que, en este momento, más del 7% de la población de este municipio tenga más de 85 años. Una realidad muy presente en muchos municipios de Galicia. Siguiente. Pues bien, esa transición demográfica ha traído como consecuencia una transición epidemiológica y con ello un incremento de las patologías crónicas que en este momento constituyen más del 70% de la carga de morbilidad y más del 80% de la mortalidad prematura y del gasto sanitario. Siguiente. Ha surgido, además, una subpoblación de pacientes con múltiple concurrencia de patologías crónicas. Subpoblación de pacientes que supone el 4 o 5% de la población, un porcentaje pequeño, pero que genera casi el 40% de las visitas a urgencias y de los ingresos no programados y buena parte de las consultas hospitalarias. Eso es un reflejo de que estamos respondiendo a la multicronicidad con multiactividad y no con la medicina personalizada que estos pacientes necesitan. Siguiente. Pacientes, además muchos de ellos con problemas de dependencia o con problemas mentales, deterioro cognitivo, depresión o demencia, por tanto, con necesidades mixtas de difícil encaje en el actual modelo de coordinación sociosanitaria. Siguiente. Y sin resolver adecuadamente estos retos de estas dos transiciones, nos viene encima una nueva transición, la transición tecnológica de analógica a digital. Y los nativos digitales y los nuevos usuarios digitales tienen menos tolerancia a la espera. Y no solo tienen menos tolerancia a la espera, siguiente, sino que tienen acceso a un exceso de información, a más información y no siempre es bien procesada, lo que condiciona más morbilidad sentida que real y un uso más consumista de los servicios sanitarios, que se refleja en muchas ocasiones en cuanto antes mejor y cuanto más mejor. Eso genera en muchos centros de salud una demanda bloqueante. Siguiente. Demanda bloqueante, además, en un contexto en el cual tenemos un déficit de profesionales, con lo que en muchos centros se genera, siguiente diapositiva, una situación de desequilibrio entre oferta y demanda. Todo ello en un contexto, como hemos dicho, de dependencia y de cronicidad. Siguiente. Siguiente. Para hacer frente a esta nueva realidad, nosotros hemos elaborado un plan de salud, un instrumento de gestión estratégico y de gestión que nos permite de forma coherente, ordenada y sistematizada analizar la realidad local e intentar mejorarla.
lo hemos hecho con un doble enfoque, una mirada hacia la salud y a la enfermedad, y con dos perspectivas, una perspectiva de corto plazo y una de largo plazo. ¿Por qué el doble enfoque? Porque pensamos que nosotros no tenemos que preocuparnos no solo de dar respuesta, de atender a las enfermedades crónicas y a la cronicidad, sino de prestar atención a los condicionantes intermedios y a los hábitos de vida que influyen en la prevalencia de esas enfermedades. Dicho de otro modo, nosotros entendemos que la atención primaria tiene que tener la responsabilidad formal de mejorar la salud de la población en su conjunto y no solo de llevar a cabo una atención, una respuesta individual. Siguiente. Para ello, hemos en el plan elaborado 5 metas generales a alcanzar de forma sintética, mejorar la salud de la población, hacerlo de forma coste efectiva en un contexto de satisfacción profesional, con satisfacción del paciente y todo ello siempre prestando atención a la equidad, con 5 áreas de intervención y 4 dimensiones. Lógicamente, el liderazgo para llevar a cabo este plan ha sido clave. Sin liderazgo no hay cambios, no hay compromiso, no hay alineación de los profesionales y nosotros lo hemos logrado y lo hemos tenido a lo largo de todos estos años. En este tiempo, nosotros hemos apostado fuertemente por la formación. Somos un centro docente de enfermería familiar y comunitaria, medicina familiar y comunitaria, trabajo social, de farmacia, de especialistas en pediatría, de documentación sanitaria, etcétera. La investigación ha sido un objetivo prioritario de primer orden. Como sabe Rosaura, mantenemos estudios de ámbito internacional sobre obesidad infantil. Hemos elaborado estudios de ensayos clínicos de alto impacto en dieta atlántica, también en diabetes e hipertensión. Mantenemos más de 10 estudios de investigación activos en este momento y hemos sido el único centro de Galicia donde se ha llevado a cabo el ensayo N-COVID para el estudio de la repercusión de la vacunación del COVID en personas mayores. Además, hemos apostado fuertemente por la innovación disruptiva. Somos el único centro, hemos sido el primer centro en establecer una consulta de atención personalizada al usuario. Con el apoyo de la Dirección de Planificación Sanitaria somos el primer centro en probar la atención enfermera de la demanda para procesos agudos leves. Somos el único centro de Galicia con un servicio de rehabilitación cardíaca. Somos el único centro de Galicia con un servicio con un modelo de consulta avanzada de cardiología que conlleva que en atención primaria se realiza holter de eventos y ecocardioscopia y con unos resultados espectaculares de eficiencia. Siguiente. Todo eso nos ha llevado a ser el centro con más reconocimientos de España. Efectivamente, tenemos 6 best in class, pero es que no nos dejan presentar. Además, nos han dado 5 estrellas que nos penalizan durante los 5 años siguientes si no hubiésemos tenido los 10. Perdonad la falta de molestia. No lo hemos conseguido solos, eso no es mérito nuestro. Para conseguir eso necesitas el apoyo constante de las gerencias y, lógicamente, necesitas trabajar en un sistema de salud de alta calidad que ponga los medios, los recursos a tu disposición, como es el sistema de salud gallego. Y además, últimamente, con excelentes instalaciones. Siguiente. El futuro cercano, no nos vamos a quedar parados vamos a llevar adelante una idea pues, muy innovadora, que no existe ningún centro de salud del mundo. A propuesta de Chema Prieto, el jefe de neurología, vamos a hacer una detección y exclusión de Alzheimer a través de análisis sanguíneos y esperamos tenerlo en marcha en el mes de septiembre. Además, con la colaboración del alcalde, gracias Gonzalo, y con la colaboración de la directora de planificación, esperamos llevar a cabo un ensayo clínico para estudiar la repercusión de un plan de intervención en fragilidad en personas mayores de 70 años y tenemos un proyecto ya definido que esperamos poder implantar, lo que es
llevar a cabo una unidad de diálisis intermedia en un centro de salud. No existe ninguna en España, con el objetivo de que los pacientes hagan hemodiálisis domiciliaria, que es la modalidad que aporta más calidad y más cantidad de vida a esos pacientes con enfermedad renal crónica avanzada, un colectivo cada vez más numeroso. Siguiente. El futuro más lejano. Yo creo que estamos en una encrucijada en la cual podemos coger dos caminos. Uno, el camino conocido, y otro, un nuevo camino. El camino conocido es seguir con el modelo de puerta de entrada. Es posible que con la recuperación del contingente de profesionales dentro de unos años, con un apoyo de inversiones y con tecnología, pues se logre equilibrar esa balanza. Es posible. Pero también se ha constatado que el modelo de puerta de entrada, hoy por hoy, minimiza lo que es el potencial de la atención primaria, abruma al médico de familia y deja con escaso contenido el trabajo enfermero. Y en ese modelo, convendréis conmigo, que la atención primaria tiene poca conexión con los servicios sociales y se encuentra con salud pública trabajando en una red paralela al margen nuestro. Es por eso que en algunos países han optado por experimentar con microsistemas locales integrados de salud, es decir, el conjunto de políticas, de recursos, de normativas tendentes a conectar, integrar, alinear todos aquellos agentes que a nivel local puedan prestar valor al trabajo preventivo, al trabajo asistencial, al trabajo social, que es la manera de encontrar sinergias entre todos. Y algunos países, y aquí tenemos un riesgo, lo están haciendo la integración desde el hospital. En otros lo están haciendo desde la atención primaria. ¿Estaréis de acuerdo conmigo en que no hay ningún país en el mundo que tenga un modelo de atención primaria más adecuado para actuar de eje vertebrador? Lógicamente, antes de llevar a cabo esas modificaciones, ese cambio de financiación, esa coordinación de profesionales, es lógico experimentar a nivel local. Y yo creo que si se toma ese camino, esa decisión, aquí en este microsistema estamos preparados para liderar este posible camino para el futuro. Muchas gracias a todos. Pues muchas gracias, doctor. Les decía al principio que ha resultado decisiva para organizar este acto la participación de Jesús Palmou, que también nos acompaña en la mesa y que va a intervenir ahora a continuación. El doctor en Derecho, es académico de número de la Real Academia Galega de Jurisprudencia y Legislación y preside desde su creación en 2017 la Academia Xacobea, cuyo fin es estudiar, difundir y promocionar el Camino de Santiago a través de investigaciones, publicaciones, conferencias y otro tipo de acciones. Adelante. Señor presidente do Parlamento de Galicia, señor Santalices, Miguel Santalices, señor alcalde da Estrada, Gonzalo Uzao, señor presidente de Asomega, Julio Ancochea, señor secretario da Lingua, Valentín García, señora directora xeral de Planificación Sanitaria, Sofía López, e querida amiga doutora Rosaura Leis. Bueno, eu quero, en primeiro lugar, expresar a miña gratitude ao presidente de Asomega, Julio Ancochea, Asomega, entidade organizadora desta xornada, por terme convidado a dirixirlles a vostedes unhas palabras. O fago con moita, repito, moita gratitude e, por suposto, con grande honra. Grande honra na miña condición, non só de presidente da Academia Xacobea, como se dixo aquí, senón tamén
na miña condición de estradense. Estradense, senón de nacencia, porque eso non se elixe, non se escolle, si estradense de corazón. Fai un ano, na Pobra de Tribes, a nosa doutora Rosaura Leixa máis eu, dirixíamonos ao doutor Ancoechea, dicíndolle que a estrada pois, sería o lugar idóneo para celebrar a próxima xuntanza. E, por suposto, referíamosles pois, unha serie de de virtudes e de excelencias que tiña e que ten esta vila para que aquí se fixera esta xornada. Total que o convencemos. Así que hoxe estamos aquí e desexámosles a todos unha feliz estancia na estrada dos camiños da que eu lles vou a falar. A estrada, un cruce histórico de camiños polo que transitaban os peregrinos que chegaban a Galicia procedentes de Braga, Portugal e tamén dos concellos galegos intermedios, os concellos de Terras de Baños, os concellos de O Ribeiro e, por suposto, os concellos de Terra de Montes e de Terra de Tebeirós. O camiño que entraba en Santiago pola porta de Mazarelos, unha porta de peregrinación, pero tamén pola que entraban os arrieiros, maragatos e o viño de Ribeiro, tan estimado e tan demandado polos santagueses. A publicación Galicia Diplomática, no seu número 18 do ano 1883, fala de 7 portas de entrada a Santiago e di: a sétima é a porta de Mazarelos, por entra o precioso viño do Ribeiro á cidade de Santiago. E eu recordo o bar de meus pais, onde eu me criei, sito na Rúa Nova, número 12, que na súa porta de entrada tiña un rótulo que poñía bar turista, así se chamaba, pero debaixo poñía viños do Ribeiro. Ben, pero por aquí pola estrada pasan máis camiños. O dicionario Madoz de 1846 fala dos camiños da estrada dicindo: atraviesan por el término 2 caminos, de los cuales uno se dirige desde Santiago al Carballino y el otro desde Pontevedra a Caldas, a Lalín e a Chantada, é dicir, ao centro de Galicia, a provincia de Lugo. E menciona tamén como camiños notables da estrada o de Santiago aos Baños de Cuntis, e o da mesma ciudade de Santiago a Ourense por Pontevea e a Barca de Sarandón, porque había as dúas alternativas. E o de Vilagarcía e outros portos da ría darouse a cara ao axuntamento que entonces era, Concello de Chapa e dali as terras de Lugo, que coincide coa hoxe a Estrada Nacional 640. A Carta Xeométrica de Galicia, o mapa de Fontán, que todos coñecemos, publicada por Domingo Fontán en 1845, reflexa 8 principais vías ou camiños reais que chegaban a Compostela a mediados do século XIX. E di: cara ao sur aparece o Camiño Real, antiga vía romana que cruza o río Ulla en Pontevea e dende ali se bifurca para os Baños de Cuntis e cara ás terras da Estrada, Valdovea, Soutelo de Montes, onde enlaza co Camiño Real de Pontevedra a Ourense. Pero tamén a intelectualidade, a literatura e a comunicación se fan eco dos camiños que pasan pola estrada. Don Ramón Otero Pedrallo, na súa Guía de Galicia, de todos coñecida, cando se refira á estrada, di: ata 1840 el centro del concejo era Tebeirós, pero a estrada, de expresivo nombre itinerario, con su feria atraía y centraba los caminos. De ellos, los más ilustres fueron la vía romana secundaria, que pasando Lulla en Pontevea seguía a Baños de Cuntis, y el de las peregrinaciones y arriería, que desde el Alto de Labia y el Paraño, por Forcarei, cruzaban la tierra de Montes, llegaban a la estrada por Codeseda y seguían a Compostela
pasando el río Ulla por Pontevea. Antón Losada Dieguez, un home moi ligado á estrada, seu pai foi notario en esta vila, referíndose ao nome da estrada, di: a estrada veulle como xa foi un verdadeiro cruce, veulle cando xa foi un verdadeiro cruce de dúas estradas de moito andar. O camiño de Santiago e o camiño de Beiramar, o camiño de Beiramar, o que levaba cara a Rías. Álvaro Cunqueiro, no seu artigo publicado no Faro de Vigo en 1954, escribe: a estrada por donde subimos a la estrada, alta y fría, subía el romano a curarse el reumatismo en Cuntis y bajaba el peregrino hacia Compostela. El periódico El Emigrado, precisamente daqui da estrada, no seu número 16 de novembro de 1931, di: la estrada está situada en una espléndida meseta estratégica al oeste del valle de Tebeirós. Tiene su origen en un mesón solitario, albergue de peregrinos, que iban a venerar al apóstol Santiago sobre la antigua vía romana que conducía a Santiago, de la que tomó su nombre esta villa. Xa no ano 2010, a revista Vianova de Cultura e Viaxes, no seu número 14, aparece un artigo de Jesús Fernández Ulleiro titulado A estrada Antigua Porta de Compostela, no que di: no debe causar extrañeza su nombre porque justamente en este lugar se cruzan dos caminos importantes. El que subía del sur hasta el norte, desde Terra de Montes, Ourense y Portugal, seguido por arrieiros y peregrinos con destino a Compostela, y el que iba de este a oeste, desde el Deza y el interior de Galicia, seguido por viajeros y carrilanas en dirección a las rías, en dirección a la costa. Finalmente, o intelectual, escritor e médico da estrada, don Manuel Reimóndez Portela, do que xa se falou, no seu libro titulado A estrada rural, dinos: a estrada, camiño de romeiros, decir, de peregrinos cara á cidade do apóstol, que pasaba polo mesmo centro da vila, de sur a norte, pero que hoxe é o lugar do cruceiro, que aínda se atopa en pé, seguido pola Casa Grande de Figueroa cara a Pontevea. E eu pregunto, despois disto, alguén pode ter algunha dúbida de que, efectivamente, pola estrada hai un camiño de peregrinación histórico que merece o recoñecemento como ruta de interés? Bueno, esperemos que pronto teñamos ese reconocimento. Pero a punto estivo a estrada tamén de ter outro camiño, en este caso, un camiño de ferro. Explícome. No ano 1907, o Concello entonces de Carril, que entonces Carril era concello igual que Vilagarcía, pois donoulle a isla de Cortegada á familia real para que fora destinada para pasar os veráns ali. O certo é que, como consecuencia desa donación, e para que a familia real pudera chegar máis facilmente a Cortegada, prevíase a construción dunha vía férrea que desde Monforte, que era o centro, digamos, o nodo ferroviario de Galicia, desde Monforte pasaba pola estrada e chegaba a Santiago. Na estrada ibas a construir unha estación. Por certo, que teño que dicir que sin moito entusiasmo por parte de moitos estradenses. Bueno, o certo é que esta illa tiña un problema, tiña un foro, e, en consecuencia, pois tardouse moito, en casi 2 anos, en que a donación se fixera efectiva. E cando se fai efectiva no ano 1909, a familia real xa tiña decidido que pasarían os veráns na Palacio da Madalena en Santander.
e, polo tanto, a estrada quedouse sin o camiño de ferro. O proxecto fracasou, como digo, pero hai outros camiños históricos tamén importantes e hoxe transitados que se ven non pasan polo cruceiro que está na orixen da nosa vila, si pasan e siguen pasando polo territorio do noso municipio. E así temos, por exemplo, o chamado Camiño de Inverno. O Camiño de Inverno que desde Ponferrada, unha variante do Camiño francés, que desde Ponferrada seguía o río Sil para evitar precisamente as inclemencias do tempo e as nevadas no alto por onde pasa o camiño, e entón viñan por aí. Ese é o Camiño de Inverno. Pero tamén pasa pola estrada o Camiño a Rúa da Prata, o sea, o Camiño mozárabe. Ambos os dous pasan polas parroquias estradenses de Loimil e de San Miguel de Castro. Conflúen, pois, no noso concello 3 vías distintas de peregrinación. Camiño francés de inverno, o Camiño mozárabe, a Ruta da Prata e o Camiño portugués desde Braga, afianzando a estrada como lugar de paso, pero tamén como lugar de acollida. Acollida aos camiñantes, pero tamén acollida aquí nestas instalacións exemplares en España a xentes da Policía de toda Galicia para a súa formación, coa mesma amabilidade e xenerosidade que hoxe nos acollen a todos nós nestas xornadas de Asomega. E, por suposto, moitas gracias por elo. Acollida ao personal de emerxencias de Galicia, garantía dunha mellor atención nos nosos camiños, nas nosas estradas e nas nosas vilas. E xa remato. Se ben é certo que o camiño da estrada a Compostela sigue tendo hoxe a mesma lonxitude, tamén é certo que cada día os estradenses nos sentimos máis preto da capital, da nosa capital, da capital de Galicia, dado que, como xa dixen, aquí están estas importantes instalacións dependentes do goberno galego, en pouco tempo a autovía deixarános a 10 minutos da capital de Galicia, 10 minutos de Santiago, o cal, xa, sin lugar a dúbida, a nosa vila se convertirá na estrada de Compostela e agora sí, ademais, como afirmaba Solleiro, se convertirá, será a porta de Compostela. Moitas grazas. Muchas gracias al presidente de la Academia Xacobea. Terminamos ya este bloque con la referencia poética que mencionó antes el doctor Ancochea. Lo hacemos con el estradense Xosé Luna, a quien en alguna ocasión se ha definido como un 4x4 de la literatura porque es poeta, narrador, dramaturgo, ensayista, dinamizador, docente y no sé cuántas cosas más. Con una larga lista de libros publicados, Xosé ha recibido numerosos premios, como el Avelina Valladares en 2003 y 2020, o precisamente el Manuel Reimóndez Portela en 2013, entre otros. En Asomega ya hemos tenido la suerte de contar con él en ocasiones anteriores, como en el encuentro de verán del año pasado, celebrado en Tribes, o con ocasión de la iniciativa de Asomega Axuda, con la que este año hemos hecho el Camino de Santiago con los chicos y chicas con TEA de la asociación Una Mirada en Marte. Y ahora que estamos en su pueblo, con más razón aún nos acompaña en este evento Xosé Luna. Adelante. Bo día, autoridades, señoras e señores, amigas e amigos. Ás veces, cantas veces, é máis doado chegar ao sol que ao corazón. Non sabemos perdoar para que nos perdoen, esquecémonos da humildade, da sinxeleza, da xenerosidade, de sermos nós mesmos, de loitar polo que verdadeiramente desexamos, arelamos, queremos. Crémonos estrelas dun firmamento maravilloso. E claro, non é así. Non nos decatamos de que toda a gloria do mundo colle nun grao de millo.
corremos moito, moitísimo, a todas partes, e a meirande parte das veces non chegamos a ningures. É que, ás veces, no camiño, este tamén é o camiño, na estrada da vida, compre pararse, deterse, para reflexionar, para cavilar. Ás veces, baixo o sol dun venres de agosto, miren vostedes por onde un ten o privilexio, a honra de estar ao carón da asociación na que conflúe o amor a Galicia e o amor á medicina. A Asociación de Médicas e Médicos Galegos, ASOMEGA, presidida polo meu admirado amigo, o doutor, o neumólogo, o poeta de aire, todo un poema de amor e vida, o amigo Julio Ancochea, o abandeirado dunha medicina, eu prefiro dicir o abandeirado, con ASOMEGA, dun mundo máis humano, máis humanizado, máis humanista. ASOMEGA lanza unha mensaxe ao mar das nosas emocións. Respiren soños, paixón, futuro, esperanza, solidariedade. Respiren nesta vila airista da estrada, respiren vida. Tal vez descubriremos entón que o segredo da existencia, o segredo da reexistencia, está precisamente no camiño, na estrada da vida. E remato xa, permitideme a licencia, cun poemiña titulado Estrada Pop, e quero volo dedicar a todos vos, amigas e amigos, por suposto, a todos os que precederon na palabra, as autoridades, señor alcalde, presidente do Parlamento, secretario da Lingua, presidente da ASOMEGA, a toda a xente, e, como non, tamén a Rosaura Leis Trabazo. É un orgullo, por suposto, para todos os estradenses que terte aquí con nós, e eu como usuario e como estradense, pois tamén é un orgullo e unha satisfacción pois ter un centro de saúde bandeira. Ben, vivimos nun lugar onde alguén alegremente pintou un arco da vella con ceras de cores por riba da Torre de Guimarei, onde as troitas xogan a pillar nas augas da Pinguela, do Liñares, do Regato do Sisto, do Umia ou do Bea, onde un garañón campa libremente polas bravías terras de Sabucedo, onde unha lenda escrita no fondo dunha lagoa sacra fai resucitar un soño maravilloso. Vivo nun lugar onde podes cazar nubes no infín do ceo da Somoza, tendo como único testigo os sete mares, un lugar onde as estrelas da noite escintilan máis e máis, e o sol do día, asegúrolle, brilla máis amarelo que ningures, onde pechas o paraugas, está aquí o noso carón, onde pechas o paraugas na costa da Sea, e 1000 gotas caen devagariño sobre ti, como o ensoño deste encontro de verán, onde alguén que fixo da pedra arte esculpiu dos leóns loitando en Ouzande, ou un raposo na procura dunha galiña en Lagartón, onde unha ferventa amiga amaina o vento e fai danzar a lúa ata o amañecer a ritmo dunha pandeirada sideral, onde o Ulla foi quen de facerlle as beiras ás mulleres trigueiras. Vivo nun lugar, efectivamente, señor Palmón, non temos tren, onde o único tren que existe é ese que tanto nos gustaría, un tranvía chamado Desexo, onde o repenicar dunha campá en Liripio afasta os lóstregos dunha guerra, onde as cereitas saben amoró de chocolate e as mimosas arrecenden a auga de lavanda, onde se te asomas a ventá podes tocar o ceo de Compostela, o mar da Arousa ou a coroa de perlas brancas que fermosea o pico sacro. Vivo nun lugar onde unha parella de enamorados bícase debaixo do nariz, entre mentres unha banda de pardais interpreta en rigorosa primicia un tema do grande Manuele de Felisa. No atlas da vida, o meu pobo, o noso pobo, sempre leva nome de estrada, e que vivo nun cruce de camiños onde as ilusións posúen sabor e color.
Aquí nacín, aquí quero vivir. Benvidos a todas e a todos, moitísimas grazas. Muchas gracias. Gracias, José Luna, por esta brillante intervención. Afrontamos ya la recta final de este acto en la que las autoridades aquí presentes nos van a dirigir unas breves palabras. En primer lugar, nuestro anfitrión, el alcalde de La Estrada, Gonzalo Louzao. Adelante. Moi ben, moitísimas grazas e, por suposto, bueno, como anfitrión, benvidos, bons días, querido amigo, presidente do Parlamento de Galicia, Miguel Santelices, queridos directores xerais, temos o secretario xeral da Lingua estradense tamén, Valentín García, ao director xeral de Emerxencias e Interior, aquí na túa casa, querido amigo Santiago Villanueva, a directora xeral tamén da Consellería de Sanidade e, polo tanto, pois, moitísimas grazas por estar aquí, Sofía López, ao presidente de Asomega, querido Julio, grazas por confiar na Estrada, grazas por confiar nunha estradense, nunha membra daqui da xunta directiva da Asomega, na querida amiga Rosaura Leis, moitísimas grazas por sempre facer bandeira da Estrada, sendo unha referente da gran medicina da cercanía, da gran persoa, sendo unha referente da Estrada e levando sempre con bandeira. Máis referentes da Estrada temos ao xerente do noso centro de saúde, xa vedes que non temos máis premios porque non nos podemos presentar e, polo tanto, querido Juan, moitísimas grazas pola explicación que nos deches, pola conciencia que nos deches da importancia da medicina en atención primaria, por esa porta que entramos todos cando necesitamos e que temos unha solución cercana, con nome e apelidos que sodes todos os membros do Centro de Saúde da Estrada e todo o que supón a atención primaria neste país. Por lo tanto, Juan, ti representas eso nos eu vou facer ben recoñecido, como é con eses premios, e recoñecido polos estradenses, polos teus pacientes. E, polo tanto, bueno, pois como alcalde e como representante de todos eles, hoxe, que temos aquí nun acto de medicina, nun acto de cultura, quero darche expresivas grazas. Era a primeira ocasión que tiña como alcalde e, polo tanto, bueno, pois alegreime moito de que as diferentes intervencións pois contaran pois tamén con moita xente importante cal pois ti representas. Juan Andrés Fernández Castro, que ademais de ser o noso director do museo, Reimóndez Portela leva este museo o nome dun médico da aldea que tanto nos expresou pois, o que naceu a medicina, esa medicina de cercanía, a gran medicina que salvou a tanta xente e que estivo ao lado desa pirámide poboacional de tanta poboación que había antigamente e que se iba estreitando porque a medicina en aquel momento pois era os recursos que había. Hoxe, gracias aos avances na medicina, gracias a vós, os médicos, pois vemos como esa pirámide que nos ensinaba Juan pois se vai ancheando pola esperanza de vida e polos cuidados que podemos ter grazas aos avances e a vos os médicos. Grazas ao amigo Xosé Luna por cuidarnos e por tamén ser unha parte importante para a organización desta actividade e, por suposto, tamén grazas a Xesús Palmou por ser outra das pezas en recoller pois, que a Estrada hoxe sexa pois, a casa de todos vós, que vos queremos acoller nesta Estrada, nesta Academia Galega de Seguridade Pública. Así que sirvan as primeiras palabras para agradecer a vosa presenza, para agradecervos tamén o convite a Asomega, esta Asociación de Médicos de Galicia, por invitarnos a participar nesta seu día, neste día de encontro de verán. Unha asociación que, maila que está radicada en Madrid, ten a estreita relación coa nosa vila, principalmente, como decíamos, por Rosaura Leis, organizadora xunto con Xesús Palmou deste encontro de verán na Estrada, e de amigos como Xosé Luna ou Manuel de Felisa, que son colaboradores habituais nesta asociación. Como vos dicía, é un convite que me enche de profunda satisfacción, ademais en este ano que sopramos 30 anos de velas, 1994, un ano que tamén víamos que foi o ano do falecemento do noso médico da aldea, e tamén o ano por facer unha referencia, o ano do meu nacemento. Tedes un alcalde da Estrada estrenándose nestes primeiros meses con 30 anos, igual que esta asociación, polo tanto estamos de parabéns, señor presidente.
e que nos brinda a oportunidade pois, de contactar con compatriotas que non están vivindo en Galicia, pero sempre se acordan de Galicia, desa súa comunidade que os viu nacer e que seguen facendo patria, como Rosaura, alá onde o seu lugar de residencia os levou, cunha convicción e entusiasmos dignos de eloxio. Polo tanto, a miña noraboa por esta iniciativa. Unha iniciativa que vos dignifica como profesionais médicos, pero tamén como cidadáns, como persoas, como rexedores públicos, os que estamos aquí sentados en esta mesa, temos o deber, temos a obrigación moral de apoiar, difundir ao que realmente se merece. Deste modo, como alcalde deste excelentísimo Concello da Estrada, só podo dicir que no nome de toda a corporación municipal, e ademais que quero agradecer a Óscar Durán, membro da nosa corporación, que tamén quixo chegarse aquí, que representamos o orgullo da nosa vila de acoller este encontro de verán da Asociación Asomega. E deixade que vos diga tamén que en nome de todos e todas os estradenses valoramos enormemente o principio fundacional ca que este colectivo naceu hai 30 anos. Unha asociación que sin ánimo de lucro, cuxa esencia representa en todo momento, é unha demostración fundamental dende onde cada un de vos atopades as vosas raíces, a vosa comunidade que vos veu nacer a Galicia. E máis alá de eu, como alcalde, centrarme en cuestións sanitarias, quero estender a bandeira da Estrada e, polo tanto, como anfitrión deste encontro, quero contarvos algunhas das excelencias que temos aquí no noso Concello, na nosa vila da Estrada. Excelencias moi ligadas ao tema médico, pois moitos dos seus promotores, como por exemplo o meu predecesor no cargo, Reimóndez Portela, tamén médico, Alfonso Varela Durán, médico, o propio Daniel Rodríguez Castelao, exerceron en maior ou menor medida a medicina, que tamén foron destacados referentes culturais. E como sabedes, a Estrada é un concello do norte, da parte máis norte da provincia de Pontevedra. Está moi pertiño da capital de Galicia, de Santiago de Compostela. Cada vez estamos máis perto, como dixo Xesús Palmou, con esa autovía que moi pronto nos vai a poñer en 10 minutos nesta capital de Galicia. E ofrecemos pois, esa contorna natural, sociocultural moi favorable para residir e tamén para a práctica cultural, deportiva e ocio en todos os seus aspectos. Todo dentro dun marco dunha ampla actividade cultural, comercial e industrial baseada fundamentalmente en moitas actividades, pero fundamentalmente na que máis destaca, no moble na madeira. E esta combinación de actividade industrial e sociocultural encádrase dentro dun extenso municipio de nada máis e nada menos que 51 parroquias e máis de 460 lugares de poboación, núcleos de poboación, o cal ofrecemos numerosas tanto plazas de turismo rural, como preta de 30 casas dedicadas a esta actividade, así como un amplo abano da posibilidades que se achega a coñecer tantos pazos que se levantan nos vales fluviais deste noso río que nos tece, que é o río Ulla. Outro dos sinais de identidade do noso municipio é o patrimonio arquitectónico. O Concello da Estrada estivo sempre na órbita da Catedral de Santiago de Compostela dende o século XII, que a Igrexa de Codeseda aparece nunha relación como a mosteiro de monxas chamado Augas Santas. E por iso na Estrada podemos visitar ata nada máis e nada menos que 19 igrexas representativas de estilo románico que con remodelacións barrocas, algo que o historiador Juan Andrés Fernández coñece ben xunto co amigo Xosé Luna, que se publicaron a xoia titulada A Estrada Románica. Tanto Luna como Juan Andrés coinciden en afirmar que a Estrada atesoura un dos mellores románicos de Galicia e do norte peninsular, algo que acreditan moitos dos historiadores e que posiblemente a proximidade dos canteiros e do talento que se xuntou por estar moi próximos a Santiago fixeron que esta nosa vila con tantos núcleos de poboación, con tantas parroquias, fixera que tuveramos un dos pequenos tesouros de Galicia no noso rural. Tamén as marxes da fértil ribeira do río Ulla levántanse unha xoia arquitectónica do barroco que hoxe, dentro da programación que temos, poderemos disfrutar. Un dos pazos galegos pola súa beleza, tanto do seu pazo como dos seus xardíns. Refírome, por suposto, como coñecedes, ao Pazo de Oca.
alcumado como o Versalles galego e inmortalizado, entre outros, polo escritor Otero Pedrallo, o cineasta Almodóvar ou os xardíns deste pazo, presentan xunto aos seus estanques, os seus labirintos de buxo ou o paseo de Tilos unha variedade de camelia única en Europa. Pero ademais de ser esta terra de montes, a Estrada tamén é esa terra de ríos, e que cada terceiro domingo de maio celebramos esta festa do salmón popularmente coñecida, con dereito propio, por ser das máis importantes e valoradas de Galicia e declaradas de interese turístico galego. Todos os amantes da pesca tamén poden gozar nos días previos a este terceiro domingo de maio do concurso internacional de pesca do salmón e da beleza incorporable que ofrecen os 3 coutos salmoneiros que temos a carón da nosa xeografía, a carón deste noso río, o couto de Ximonde, o couto de Sinde e o couto de Couso. Un concurso que, por outra parte, acoden pescadores de toda España, atraídos pola paixón que esperta a pesca do salmón que subo dentro do Atlántico río arriba ata as nosas terras do noso concello da Estrada. Pero, ademais de terra de ríos, somos terra de mazán, somos terra de maceiras, terra das flores das maceiras. E a partir de hai 11 anos, acollemos un dos eventos de crecente repercusión do noso municipio por excelencia, a Gran Feira da Sidra, un evento gastronómico referente en toda España que congrega na primeira fin de semana de xuño un número grande de sidrerías, das nosas sidrerías estradenses que producen sidra, como tamén de diferentes partes das comunidades españolas ou tamén de outros países como Chequia, Francia ou o noso veciño Portugal. Outra festividade tamén moi recoñecida que comezamos o ano con ela é a festa que é recoñecida en toda a comarca da Ulla, a festa do Entroido, o Entroido tradicional galego referíndose aos xenerais da Ulla. Os personaxes máis importantes son os xenerais e os correos que a cabalo percorren as parroquias dando vivas á veciñanza e visitantes acompañados dun exército de abandeirados coros e comparsas. E non quero deixar de salientar outras celebracións importantes se comezábamos con esa senlleiro Entroido, pois rematamos o ano coa celebración de San Martiño, que tamén xunto ca Feira Cabalar culmina unha semana de actividades do mundo equino como protagonista. E, por outro lado, o padroado dos premios San Martiño de normalización lingüística distingue diferentes persoas e entidades que destacan na defensa da lingua galega. Este premio de normalización lingüística xunto co Manuel García Barros de novela, o Abelina Valladares de poesía, o Alberti Quiñoi, recente premio creado de álbum ilustrado xunto co Reimóndez Portela de xornalismo, fan que a súa lonxevidade e prestixio un dos principais referentes da vida cultural galega. Premios todos eles que sitúan a Estrada nun lugar privilexiado no referente á promoción e á difusión literaria. Ademais da Feira Cabalar, a que antes me refería, o noso concello tamén é mundialmente coñecido como pola referenciada Rapa das Bestas de Sabucedo, un evento declarado nada máis e nada menos que de interese turístico internacional que congrega nesta pequeno núcleo de poboación do noso concello dunha das 51 parroquias na primeira fin de semana de xullo a máis de 25.000 persoas que se achegan nos diferentes días que se celebra esta celebración, dando repercusión con centos de medios acreditados por todo o mundo da tradición que se salvagarda nos montes de Sabucedo e no rural do concello da Estrada. E falar da Rapa é, sen lugar a dúbidas, falar dun dos acontecementos festivos máis importantes da nosa comunidade autónoma, dun evento glosado que autores importantes como Camilo José Cela, Xosé Neiravilos ou Manolo Rivas escribiron cas súas plumas. A natureza vital, social e mediática desta tradición secular é a que lle permitiu quedar a poucos votos de ser recoñecida Patrimonio Inmaterial da Humanidade ou ser candidata a proclamarse Tesouro Cultural Inmaterial de España. E da nosa condición como Ruta Xacobea evitarei calquer comentario despois da brillantísima exposición que fixo pois outros tradense máis, non de nacemento como el dixo, pero sí que de sentimento, de devoción e de sempre nunca perdo oportunidade de presumir da Estrada como é Xesús Palmou, presidente da Academia Xacobea, que todo canto poida dicir está de máis.
Só espero que máis pronto que tarde a Xunta de Galicia recolla eses camiños que transcorren pola nosa xeografía e que ese camiño dos arrieiros que entraba pola Porta de Mazarelos sexa esa ruta de peregrinación importante, que a estrada como capital dese camiño sexa un potencial turístico importante e recoñezamos esa tradición xacobea que sempre pasou polo noso concello. Non me estenderei máis, quero, iso sí, volver a felicitar a Asomega e ao seu presidente Julio Ancochea por esta e tantas outras iniciativas que falan ás claras da vocación humanista e da proxección social dun colectivo que ten a mérito engadido compaxinar o seu labor do día a día coas ocupacións laborais de todos os seus membros. Unha axenda laboral moi ampla que a vos seguro está cargada de moitas e variadas responsabilidades. Quero estender novamente agradecemento ás autoridades presentes, aos representantes da Consellería de Cultura, da Consellería de Sanidade, presidente do Parlamento de Galicia, autoridades presentes todas, Miguel Santalices, por suposto, grazas por refrendar a vosa presenza e importancia neste encontro, por colaborar de forma activa dende as vosas áreas de goberno en facer cultura, en facer sanidade, de dúas realidades cun mesmo denominador común, a vosa vocación humanista. Se me permitides, a inmodestia, non quixera rematar esta intervención sen romper unha lanza tamén en favor dos nosos profesionais médicos, en este caso do Centro de Saúde, que é un orgullo para todos os estradenses. Hoxe acompáñanos o seu máximo responsable, como decíamos ao principio no saúdo, a Juan Sánchez, o que quero felicitar unha vez máis por ese traballo entregado, eficiente e pioneiro que desenvolva a diario para mellorar o servizo do paciente. Un traballo que non xulgarei pola galería de premios que ven recibindo no longo destes anos, senón polo uso que fago como persoa individual e represento a todos vós, ou todos os estradenses, que facemos uso das súas instalacións, do seu servizo e do seu persoal sanitario. Que un servizo sexa o máis premiado non implica necesariamente que sexa mellor que os demais. Neste caso, creo que podemos dicir que o Centro de Saúde da Estrada é ese exemplo de excelencia, de modelo asistencial centrado na persoa e na sociedade no seu conxunto. Méritos que cada un dos presentes, queridos médicos, queridos membros da Asomega, podedes presumir tamén como demostra a medalla Castelao recibida neste 30 aniversario da asociación, un dos recoñecementos máis importantes que fai a Xunta de Galicia. E a Asomega, no pasado 28 de xuño, recibiu por parte do presidente da Xunta de Galicia. Aquí remato xa esta breve intervención, desexándovos que gocedes destas magníficas charlas, que gocedes deste fantástico xantar de confraternidade e da visita do Pazo de Oca dese Versalles galego que atesoura unha das nosas 51 parroquias, a parroquia de Oca. Por lo tanto, parabéns, sumándome grazas, Rosaura e todas as persoas que tivestedes mérito en que a Estrada fora a capital desta visita, deste encontro de verán da Asomega, a todos os estradenses que vos encontrades aquí e a todos os que nos visitades, autoridades, moitísimas grazas e que disfrutedes deste día. Moitas grazas. Muchas gracias, alcalde. Toma la palabra a continuación la directora general de Planificación y Reforma Sanitaria de la Consellería de Sanidad de la Xunta de Galicia, Sofía López Linares. Adelante. Presidente del Parlamento de Galicia, presidente de la Academia Xacobea, alcalde, presidente de Asomega, secretario xeral de Política Lingüística, Rosaura Leis. Buenas tardes a todos. Buenos excelentes ponentes, que no me quiero olvidar de ellos, porque la verdad es que fueron unas ponentes excelentes. Profesionales, señoras y señores. Bos días a todos. En primer lugar, quero trasladar, en nome do presidente da Xunta de Galicia e do Conselleiro de Sanidade, as súas disculpas por non poder estar hoxe aquí e o seu desexo de que esta reunión sexa do interese de todos os asistentes. Agrádame moito compartir este momento con todos vós, coa Asociación de Médicos de Galicia, unha asociación que mantén unha intensa actividade impulsando a formación dos seus socios,
incentivando o contacto humano e profesional coas universidades galegas, celebrando reunións profesionais e científicas e mantendo sempre un afectuoso e fructífero vínculo con Galicia. Ser médico, e eu o son, sempre vai máis alá de previr, diagnosticar e tratar enfermedades. É un sentimento, unha actitude, un compromiso e, sobre todo, unha vocación de prestación de servicio esencial para todas as persoas e para a sociedade. Un servicio de velar pola saúde, de coidarla en todo momento do percorrido vital, sobre todo nos momentos máis vulnerables para todo ser humano. Galicia conta con moitos profesionais sanitarios, con unha excelente formación e cos mellores medios científicos e tecnolóxicos para desenvolver os seus cometidos e habilidades. Neste contexto, as asociacións de profesionais e os sistemas públicos de saúde estamos obrigados a colaborar de preto. Os pacientes, os cidadáns, depositan a súa confianza en nós para que lles prestemos unha asistencia personalizada, coa mellor tecnoloxía e calidade e dunha maneira eficiente e eficaz, coa mellor tecnoloxía e calidade. De maneira eficiente e eficaz, como decía. Para iso, contamos coa implicación, o traballo e o compromiso dos nosos excelentes profesionais, entre eles os vosos asociados. O sistema sanitario e os profesionais debemos tamén saber adaptarnos a unha contorna en continuo cambio. En particular, o novo papel que desempeñan os pacientes e cidadáns na súa relación cos servicios de saúde. Hoxe temos cidadáns mellor formados e informados e con maior capacidade de elección. Na súa maioría desexan ser os protagonistas da súa propia saúde. Hoxe en día, os usuarios exixen que os servizos de saúde se adapten ás súas necesidades e queren garantías dunha atención integral, continua e personalizada. Por conseguinte, implicar o paciente na definición, deseño e priorización das medidas a implantar fai da nosa organización un sistema máis eficiente na consecución da súa meta principal, que non é outra que elevar o nivel de saúde dos cidadáns. Non é un reto menor ni doado. Nisto temos un papel que xogar os asentes entre os que podedes contribuir a toparse, sin dúbida, as asociacións como a Somega, que quero aproveitar para dar unha boa a súa presidente e enhorabuena tanto por a vosa trayectoria como as interesantes ponencias que mostrastes hoxe aquí. En definitiva, debemos seguir traballando, investigando, formando, innovando para conseguir entre todos unha mellor calidade no exercicio profesional e unha mellor sanidade. Remato xa lembrando a Hipócrates que dicía: un home sabio debería darse conta que a saúde é a súa posesión máis importante e por elo, cidadáns, administracións e profesionais xuntos debemos de seguir contribuindo a crear sociedades máis saudables e con unha mellor esperanza de vida. Moitas gracias. Muchas gracias. Turno ahora para Valentín García Gómez, secretario xeral da Lingua. Pois moitísimas grazas, Iñaki, moi bo día a todos e a todas. Eu vou ser moi breve, pois xa levamos aquí moito tempo. Saúdo a todas as autoridades que están na mesa, tamén as que estades nas butacas, o alcalde, o presidente do Parlamento, os membros da Somega, as compañeros da área de goberno, os directores xerais. En primeiro lugar, o que debo excusar a presencia, en realidade, aquí do noso conselleiro, José López Campos, tamén que foi alcalde deste pobo, e que, por razón da xente, non pode estar aquí. E, por outro lado, claro, despois de todo canto se dixo aquí, todo moito e ben, e moi documentado, cruzeme a mí, que máis lle podo contar eu aos membros da Somega que están hoxe aquí no meu pobo, na estrada, no meu concello. A mí o que se me ocurre é pensar unha cousa. A calquera persoa de fora daqui lle pode chamar moita atención que haxe unha asociación de médicos galegos en Madrid. Non o sei con precisión, pero supoño que non será tan habitual que haxe unha asociación de médicos de algunha outra comunidade autónoma en Madrid. Por que Galicia ten tanto peso no ámbito médico en Madrid e tamén nos lugares, pero fundamentalmente no peso do Estado? Bueno, porque Galicia, como unha comunidade autónoma do noroeste peninsular, e pola nosa propia dispersión poboacional, pola nosa forma de ser e de entender a vida, sempre estivemos moi relacionados coa saúde. Vivimos nun país onde a letra do noso himno a fixo un médico, Eduardo Pondal, era médico.
Vivimos nun país onde algúns dos nosos poetas máis famosos, por exemplo, Aquilino Iglesia Alvariño, eran médicos. Onde o pai do galeguismo moderno, Castelao, que se referiu aquí, era un médico. Onde o noso presidente do Parlamento é un médico. O ilustre Miguel Santalices, que nos acompaña hoxe nesta mesa, onde a Casa de Rosalía de Castro estuvo fundada por un médico, Agustín Sisto Seco, membro da Fonte Limpa que falaba antes, Rosaura, médico e nai de médica xa, Agustín Sisto Seco, membro da Fonte Limpa, con un dos primeiros presidentes da nosa comunidade autónoma, Xerardo Fernández Albor, internista, onde houve un señor que inventou un aparello dos máis coñecidos no mundo inteiro que se chama o vigoscopio, que foi o primeiro aparello que corrixía o estrabismo, o oftalmólogo Antón Beiras de Vigo, por iso se chamou vigoscopio, oculista. Parámonos a entrelazar tantas cousas, Galicia ten tanto que ver coa medicina. O único médico que a Condesa de Pardo Bazán relata nas súas novelas é un médico amigo, precisamente daqui da estrada, da parroquia de Oco, onde dice estar hoxe da tarde, o médico José Ramón Amigo Brei. Ele dicía que era o médico máis singular de todo Galicia. Era un médico histórico. Non? E todo isto lévanos a pensar que ao mellor os galegos temos algo de querencia pola medicina e por ese arraigo á terra e á forma de ser. Mirade, os galegos, por exemplo, fundamos o primeiro hospital ginecolóxico de toda Latinoamérica. Chámase Hospital Hijas de Galicia. Indo xa existe. Está na Habana. Foi fundado polos membros do Centro Galego para atender a aquelas mulleres galegas que daquela non podían ser atendidas nos hospitais de homes. Esa especialidade. Tantas cousas podíamos contar, pero vamos poñer por último un exemplo que todos coñecedes, pero a veces temos que reparar máis nel. En Galicia, un lugar onde o noso máximo referente cultural é unha muller, algo nada habitual, tampouco nin as outras comunidades, nin outro país. A nosa referente cultural é Rosalía de Castro, no século XIX. Non é nada habitual que unha muller do século XIX sexa o referente cultural dunha terra. É tamén onde se graduaron en medicina das primeiras mulleres de España, as Irmás de la Vega, que, ainda que eran asturianas, viñeron se licenciar á Universidade de Santiago, familiares de María Teresa Fernández de la Vega, que foi presidenta do Parlamento de España. Bueno, tantos exemplos que podíamos ter, pero fixádevos, cando en Madrid aparece a pandemia hai que crear un gran hospital, de repente, esa gran forza que quixeron simbolizar a presidenta da comunidade, a señora Ayuso, quero simbolizar nunha muller, que muller referente ten que ir buscar? Isabel Zendal. Isabel Zendal era da Coruña. Era unha enfermeira da Coruña que puxo en marcha unha expedición que salvou millóns de vidas. Chamouse a expedición Balmis, como non. O nome puxaron o dun home, era o Dr. Balmis, que era un médico militar que dirixiu desde a Coruña, saíron aqueles nenos da expedición Balmis para coa vacuna da varíola, da viruela, para salvar millóns de vidas en América. Isabel Zendal, unha muller galega, que deu nome a ese hospital tan novidoso de Madrid. Isto todo debe nos facer pensar. E debe nos facer pensar tamén da importancia da vosa asociación. Julio, dicía antes tamén o presidente da Academia Xacobea, a importancia da representación na capital de España, unha das grandes capitais do mundo, e a importancia que tedes ese peso específico dos profesionais da medicina ali. Todo eso que estamos facendo aquí, e que dentro da Xunta de Galicia queremos reforzar. Contaba antes Sofía, tamén Juan Sánchez, con ese centro de saúde que xa non pode levar máis medallas agora que estamos en tempos olímpicos aquí na Estrada, a importancia de todo o voso peso e do que temos que presumir como unha comunidade autónoma cun peso específico, como digo, dentro da sanidade, non só en Galicia, senón tamén no resto de España e mesmo en algúns lugares de Europa. E por último, vou saudar como se saudaban os galeguistas históricos cunha palabra que tamén define o peso que a medicina tiña, non exenta da influencia que facía Castelao. Os galeguistas históricos, cando se despedían, o seu saúdo era saúde e terra, irmáns. Ese era o noso saúdo, que tamén leva a vosa palabra, saúde. Moitas grazas e moi bo día. Como decía antes Julián Cochea, en Asomega ya prácticamente no concebimos un acto aquí en Galicia sin la presencia de Miguel Santalices. Hoy también nos acompaña y se encarga de la clausura del acto. Toma la palabra el presidente del Parlamento de Galicia. Ahora, ahí está. Ahora sí, bueno, pois
Bo día. Bueno, saludo a todos os compañeiros da mesa. Vamos a facer isto un pouco máis breve e a todos os que nos acompañan hoxe. E, claro, é difícil de resumir todo o que aquí se dixo hoxe, porque por un momento pensei se estaba na estrada ou estaba en Lalín. Porque que eu non vin... Bueno, digo isto porque non vin a nadie, agora sí, vin outro xa, que falara dun concello dun xeito tan apasionado e con tanta fortaleza como é Crespo, o de Lalín. Vai chegar rapidamente o eco do que tú dixeche aquí, porque hoxe a estrada, pois, circulou aquí no ambiente de todo, só falta un aeropuerto. Porque pasamos desde un reconocimiento do camiño, bueno, o centro de saúde, que sí que é certo, e que se expuxo magníficamente bueno, pois o centro máis premiado posiblemente de toda España e de Galicia. Me sorprenden dúas cousas moi interesantes, sobre todo no que expuxeche hoxe, que é o tema da rehabilitación cardíaca, e sobre todo o tema relacionado co Alzheimer en coordinación co Servicio de Neuroloxía do Complexo Hospitalario de Santiago. Eso demostra tamén que hai unha moi boa coordinación entre xefes de servicio de moito prestixio, como son os do Complexo Hospitalario, Chema Prieto, e como é tamén Juana Tei. Nese sentido, eu xa escoitei falar moito das bondades do vosso centro e dese programa que por algo vos lo recoñecen con tanta frecuencia. Bueno, eu teño que dedicarlle tamén unha felicitación grande a Somega. A Somega recolleu outro día, efectivamente, como xa se comentou aquí, pois a medalla Castelao de Galicia, que o seu lema é os bos e xenerosos. E eso creo que é unha medalla merecida por 30 anos de excelencia, 30 anos de visibilidade a todos os profesionais sanitarios e 30 anos dedicada á galeguidade. Desto non nos podemos esquecer. Conteino moitas veces, pero nos momentos de máxima dificultad sempre estaba a Somega a que podíamos recurrir, porque aí estaban integrados magníficos profesionales que, cando en Galicia tiñamos penurias, sempre eles estuveron para botarnos unha mão. E iso non o podemos esquecer, e, polo tanto, eu creo que hoxe reconocervos aquí a vosa medalla, creo que Galicia fixo xusticia con vos, concedéndovos unha medalla que para min é das máis importantes que concede Galicia e que penso que atendes todos ben merecida. Hoxe tamén se fai unha homenaxe a Manuel Raimúndez Portela. As súas bondades como médico humanista xa foron aquí contadas, pero hai un aspecto relevante que eu quería pôr en valor, que é que el presidiu a Comisión do Estatuto dos 16. Ese era o anteproxecto de estatuto que nós íbamos a presentar para ter dereito a unha autonomía. Nun principio foi rechazado. Hubo a valentía de seguir enfrentándose, incluso o propio partido que había rechazado o proxecto de estatuto de autonomía, e gracias a eso aprobouse finalmente o Estatuto de Autonomía, que foi o que nos permitiu acceder ao que é un goberno autónomo, como temos ligado á Constitución, pero tamén ao Estatuto de Autonomía, que nos permite despois acceder ás transferencias. E aí é onde hai as transferencias de determinados servicios, como pode ser a educación, como pode ser a sanidade. E aí é onde hai un antes e un despois. Porque eu fun observador privilexiado destas situacións. Nos, antes das transferencias, aquí a Galicia, dos servicios sanitarios, isto era unha mendicidade completa. Non tiñamos unha serie de servicios de complexidade, por non haber, recordo, non había ciruxía pediátrica no Hospital de Vigo, non había oncoloxía, non había ciruxía torácica,
unidades de cirugía cardíaca non tiñamos en Galicia, tiñamos que derivalo fundamentalmente a Santander, ao Hospital de Valdecilla, para poder atender. Entonces, o Estatuto de Autonomía e o poder gobernarnos de acordo ás nosas necesidades marcou un antes e un despois. Hoxe podemos presumir de ter en Galicia un sistema sanitario desenrolado dentro do que é un sistema nacional de saúde, pero con os recursos no que somos pioneiros. Aí está o IANUS, aí están, pois, temos 3 unidades de cirugía cardíaca, somos referencia en determinados casos, como, por exemplo, co tema de Alzheimer, estamos sendo, que no Parkinson, creo que estamos sendo, neste momento, pois, claramente colocándonos nas comunidades, na comunidade máis desenrolada con un sistema de protección da saúde. E todo iso foi, non nos esquezamos, gracias a poder acceder ás transferencias, gracias a ter aprobado un estatuto de autonomía. E iso yo temos que agradecer a esa comisión dos 16, o Parlamento xa o agradeceu, concedendo a medalla do Parlamento os 16 integrantes, que algúns ainda viven, afortunadamente. Eu tuve o honor de entregar a medalla a todos eles e entregueilla ao fillo de don Manuel Reimúndez Portela. Isto foi no ano 17. Penso que ele morreu no 18. E claro, este era un acto moi emocionante. Así se saldaba tamén unha deuda cos homes comprometidos con Galicia, que nós nunca poderemos esquecelos. Foi un acto moi emocionante e recordo as palabras do seu fillo, que dixo que seu pai era un médico rural, que lle gustaba a política e que só cobraba os pacientes en función da súa disponibilidade económica. Se non había disponibilidade económica, non cobraba. Por lo tanto, era reconocido como o médico dos pobres. Regaloume un libro que, por certo, ese libro desapareceume. É un libro, teño que ver como recupero, o de o médico da aldea. Non sei onde podo recuperar ese libro. A verdade é que me desapareceu. Tiño no meu despacho, iba a empezar a lelo, e desapareceu o meu libro. Teño que a ver como... Bueno, Valentín, exactamente, que ti eres o que... Bueno, e entonces eu lle tributo unha homenaxe a don Manuel Reimúndez Portela por o seu traballo e por o que fixo por Galicia. E, bueno, eu tamén teño que barrer algo para a casa. Eu son de Ourense. E, claro, é que hoxe as bondades da estrada foron moi grandes, pero nós decir que en Ourense temos o primeiro museo dedicado ao médico rural, que está en Maceda, e aí está o seu director, o doutor Laje. Eso é toda unha referencia onde se pode observar, e invito-vos a que o visitedes, como foi a evolución da asistencia sanitaria, dende os médicos que iban a cabalo, a atender aos pacientes. Todo eso está reconocido nese museo do médico rural. E, polo tanto, pois eu, en honor tamén ao seu director, que moito peleou por eso, gracias a Somega, que colaborou e moito na implantación dese museo, ao igual que fixo AMA e que fixo Previsión Sanitaria e o propio Concello de Maceda, e eso, pois, hoxe nos dignifica porque teñen unhas instalacións moi adecuadas. E, por último, xa, hoxe sentín unha sana envidia. A mí me gustaría ser médico. Son médico... Teño título, vamos a dicirlo, pero eu solo exercín un mes. E, ademais, eu non sei se sería sustituindo vos a vos, a polos dous, porque eles eran os médicos, estuveron de médicos en bande, e, pois, a mí me nomearon. Daquelas había que botábase mal do que se podía. Os médicos eran de APD, tiñan que irse nas súas vacacións, e a mí me deixaron ali, pois, no mes de agosto, pois, solo, na Baixa Limia, pois para atender todo o que había por ali, Muiños, Lobeira e todo aquilo. Bueno, e aí, pois, claro, a veces prodúcense feitos que marcanche despois o teu futuro na tua vida.
E quen me iba a dicir a min que un dos primeiros actos que tiña que facer era unha autopsia? E así foi, unha autopsia, porque os médicos de APD tiñan incluído, se non había médico forense, a obrigatoriedade de facer autopsia. Era un xuiz moi noviño, o que veu pa bande, era tan noviño como a min, un home que se había suicidado, decidiu que había que facer unha autopsia. E eu lle dixe, pero unha autopsia, pero vamos a ver, pero se está colgado, xa se ve que... Non, pero é que eu non sei, o razonamento dele era moi claro. Díxome, eu non sei se o mataron e despois o colgaron, e, polo tanto, tens que facer unha autopsia. Pero ti sábelo ben que a nós, autopsias na Facultade de Medicina, pois, ni unha. E aí, pois, me enfrentei a esa dura realidade. Efectivamente, certifiquei morte por ahorcamiento, que vas a certificar, porque é así. E aí quedou eso pero marcache un feito diferencial. Por iso vos teño sana envidia, os que exercedes a medicina e que tanto prestixio dades e que tanto cuidades da nosa saúde. Bueno, moitas gracias a todos por este día. Muchas gracias, presidente. Acabamos ya, no sin antes agradecer la hospitalidad y facilidades que nos han dado en esta Academia Galega de Seguridad Pública para realizar este evento. Gracias a todos por acompañarnos hoy. Les emplazo al encuentro de verán que en 2025 celebrará Asomega, ya veremos en qué rincón de Galicia. El broche de oro lo pone de nuevo Manuel de Felisa con el himno gallego. Muchas gracias a todos. Que din os rumorosos na costa verdescente, o raio transparente do plácido luar. Que din as altas copas de escuro arume arpado, o seu ben compasado monótono funga do teu verdor cincido e de benignos astros, con fin dos verdes castros e valeroso clan. Non des a esquecemento da inxuria o rudo encono, esperta do teu sono, hogar de os vos e generosos a nosa voz entenden e con arroubo atenden o noso rouco son. Mais só os ignorantes de férridos e duros, imbéciles escuros, non os entenden, non. Os tempos son chegados dos bardos das edades, que as vosas vaguedades cumprido fin terá. Pois donde quer xigante a nosa voz pregoa, a redención da boa nazón de Nazón de Breogán, nazón
grazas.